Pero certo é que Galicia tivo a adxudicación do 25% de todos os proxectos que se aprobaron a nivel europeo. E, por tanto, eso significa unha tasa de retorno e unha tasa de efectividade realmente altísima para un programa europeo destas características. 29 empresas están participando nos dous programas, 11 centros tecnolóxicos, creo que...